Axuda! Que cansa estou. Axúdoche. Grazas, Cocorico. Que podo facer? Levas un biscoito á casa de Don Cadelo? Claro, mamá. Ai, ai, ai. Ai, ai. Hola, Fina. Que che pasa no pelo? Está diferente. Hola, Cocorico. A miña cinta do pelo está aí enganchada e non consigo peitearme. Axúdame, porfa. Sube. Ai, grazas. Ai, por fin podo peitearme. Deboche un favor, Cocorico. Non é nada, Fina, fíxeno con moito gusto. De todos os xeitos deboche un favor. Sen a túa axuda non tería chegado á miña cinta. Non foi nada. Voulle levar isto a Don Cadelo. Se queres despois podemos xogar un pouco. Abur, vémonos máis tarde. Ata logo, Fina. Ei, tartaruga! Hola, Cocorico. Teño moita presa. Podíasme levar estas cartas á palloza, por favor? Hoxe chegaron cartas para todos e debo entregalas en falta. Se me entregalas da palloza, faríasme un gran favor. Vale. Grazas. Deboche unha. Facédeme caso, bolos dous. Hola. Abúrrome. Popo, eu tamén me aburro. Entón, algo teremos que facer. Hola. A ver, que queres facer? Amigos! Hola! Hola. Hola! Comechón! Tes carta? Oh, grazas. Cocorico, ti que fas? Teñolle que levar un biscoito a Don Cadelo. Non quere xogar con nós. Agora non podo. Cando remate os recados. Adeus, Cocorico. Adeus. Non sei a que queres xogar. Oi, pero que aburridos sodes. Que che pasa, Mus? Por que choras? Boto en falta a meus pais. Desde que Gato Pelado os comeu, estou só. Mus, espera. Levolle isto a Don Cadelo e volvo axiña.
Hola, Cocorico, que pasa? Que che pasa, Cocorico? Que ocorre? Dime que foi. É que Mus está moi triste. Xa sei, xa sei. Non sei que facer para animalo. Ai, se me ocorrese algo. Ten que ser algo que o anime. Xa sei, unha festa sorpresa. Ah, pode ser unha idea ben boa. Así non se sentirá tan só. Claro. Vou avisar a todos. La, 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 la. Ah. Fina! La, la. Fina! Como Mus está moi triste, pensamos en facer unha festa sorpresa para animalo un pouco. Que ben! Eu podo levar a cámara de fotos. Sí, grazas! A festa facémola na casa de Don Cadelo, non chegues tarde. Vémonos alí! Hola. Espertade! Non estabades aburridos? Ai, Pois imos facer unha festa sorpresa para Mus. unha festa sorpresa. Ai, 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 ai. E por que para Mus? Porque está moi triste. Hai no que axudar entre todos. Seguídeme, imos onde a miña neta que faga uns pastéis. Pastéis, pastéis! Onde hai pastéis? Mamá! Hola! Mamá, axúdasnos a facer unha festa sorpresa para Mus. Claro que sí. Imos alá. Chin, Cocorico necesita un pequeno favor. Chin, tesme que axudar. Podes avisar a todos de que imos facer unha festa sorpresa para Mus? Por suposto. Deboche unha. Moi ben, Popó. Rápido, comechou. Chocolate! Aperta, vai de aí. Bate ben. Cuidado. Mus, estás ben? Non. É que quería saber se me podías acompañar á casa de Don Cadelo. Teñolle que dicir algo. Veña, vamos. Acompáñame, por favor. Vamos. Pois dillo, eu espero aquí. Mus non quere vir. Tes que intentar convencelo. Non o dou convencido. Daquela, volveo intentar. Está ben, intentarei no logo. Ei, onde estás, Mus? Mus!
Estou aquí! Cocorico! Cocorico, estás ben? Cocorico! Mus, axúdame! Ai, Intenta agarrarte. ai, ai. Non podo, Mus. Veña, amigo, un saltiño máis alto. Ai. Grazas, Mus. Toma as túas lentes, teño que marchar. Espera. Sinto, Cocorico. Acompáñame. Veña, Mus. Gusto. Teño a cámara preparada. Sí, estaba todo estupendamente. Como me alegro de que lle gustara Don Cadelo. Ay, pastel. Quero comer pastel. Ay. Veñen ali. É unha festa para ti, Mus. Imos coa foto, Don Cadelo. Que ben! Foto, foto! Ay, pastel. Ai,